Esta fin de semana no Incio os grandes protagonistas foron os maiores. A festa dos avós e da familia reuniu no Polideportivo Municipal a máis de 500 persoas do municipio. Veciños e familiares compartiron vivenzas e anécdotas nunha xornada na que o Concello homenaxeou os máis lonxevos. É o avó máis lonxevo de Incio. Chámase José Fernández e ten 96 anos. Cando naceu, en 1916, veu ao mundo o Premio Nobel de Literatura, Camilo José Cela, e 700.000 combatintes e aliados morrían na batalla de Verdún, a máis longa da Guerra Mundial. Pegando tiros por aí e bombazos. Despedironme, por ser o ben ou por ser o mal. Aínda que non se coñecen, José ten algo en común con Silvina, porque ela é a avoa máis lonxeva de Incio, con 103 anos. Tamén a alegría na residencia da localidade. Ela está ben, a non ser do deterioro que ten, un deterioro cognitivo leve, a outra maneira ela está ben. José e Silvina viviron tempos difíciles, pero tamén moitas cousas bonitas. Eu teño un neto, especialmente un, que lle quero. Os dous recibiron unha merecida homenaxe na festa dos avós e da familia que organizou o Concello no Polideportivo do Colexio Municipal. Pois é un día para conmemorar, para estar cos nosos maiores, para agradecerlles o moito que levan traballado e o moito que fan por as súas familias. Máis de 500 avós participaron na celebración, onde viviron un día de moita ilusión xunto a familia e veciños. Estamos todos xuntos, e aquí todos en familia. Porque teño este neto aquí moi majo, a lo menos para min, Pero eu teño de todo. Teño xa criadiños e teño ainda que cuidar, Ainda teño unha neta de ano e medio, e así que teño de todo. É que xa se sabe, como di o refrán, a vellez cascabeles aos pés. Miles de animais pasaron estes últimos 30 anos pola protectora de Lugo. Uns animais que, sen os cuidados de veterinarios e voluntarios da asociación, quizáis houberan morto de fame ou atropelados nas estradas. Este son é o habitual na protectora de animais de Lugo. Case 400 cans vivindo en espazos reducidos e intentando chamar a atención dos seus coidadores. A grande maioría deles foron abandonados. O cuidado diario ven dende a recollida, desparasitaciones, vacunas, baños, colocación nas xaulas e despois xa alimentación diaria e cuidados diarios que poida haber hasta a súa adopción. A principal labor da protectora, ademais de coidar os cans, é lograr que sexan adoptados por novas familias que os queran. Realízanse unhas 20 ou 30 adopcións ao mes. Despois nos os animales xa os damos cunha cartilla sanitaria, desparasitados, vacunados, máis co microchip, para que queden legalizados e dados de alta no rexistro galego. E despois tratamos de ir facendo na medida das nosas posibilidades un seguimento para ver que eses animais esteñan en boas condiciones, pero é a parte máis difícil que nos toca. Desde a protectora afirman que o seu día a día é precario. 2.500 socios, somente 500 son socios de pago. Os concellos cos que teñen firmados convenios de colaboración e a propia sociedade son os que fan que a protectora poida seguir adiante. E logo, todo a base de donativos, de actos que se celebran a lo largo del año, a venta de lotería, venta de camisetas, que decir, de eso supervive o vive o sobrevive la Sociedad Protectora de Animales principalmente. Aunque también la Sociedad Protectora de Animales está haciendo recaudación, por ejemplo, de piensos, de mantas, es decir, de artículos que sirvan para utilizar dentro del albergue en favor de los animales abandonados. A protectora tamén organiza festivais e eventos de todo tipo, co único fin de recadar fondos para seguir axudando os animais. Precisamente a protectora veu de celebrar un festival de música benéfico para recadar fondos. Contou ca participación desinteresada de Clave de Fado, de Stalaires Dixieland Band, Pachi Mouriño, o Mago Rafa de Triglicéridos e Xavi Pérez. As cámaras da Fundación TIC registraron cada momento do evento para promocionalo, máis aló da celebración. Deixámoslles cunha mostra do que deu de si este evento. Vémonos a vindeira semana. Grazas por estar aí.